Varias crisis. E o que facíamos era traballar. Traballar e aforrar. Non hai diñeiro, non hai diñeiro. Pero ben que teñen diñeiro para vir ver cantar e bailar a estes calandracas e escachar coa risa. Para iso sí que hai diñeiro. O que teñen que facer é porse a traballar. A ver se levantan o país. Traballo, aforro e consumo responsable. Vaya por banquete da boda. Que boda? A boda da súa filla. A boda da miña. Ah, sí. A boda. Máis gastos. Menos mal que redactei un bo contrato de matrimonio, porque a moi chupona come como unha diva. Eu pensara poñer tres tipos de entrantes. E logo. Ah, agora non teño tempo para ocuparme desas cousas. Teño que ocuparme de outros asuntos. Que xa cho collo eu. Esa nariciña tan chaniña. E ti, esos olliños tan bonitiños. Ai, e ti, esa barriga tan blandiña. Ai. Que xa cho collo eu. Señor cabaleiro, non viu vostede por aquí unha carta moi bonitiña con un lazo? Non, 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 non. Recordo un día que estaba eu no xardín do Edén e mentras Eva me limpaba as botas e Adán me limpaba o sabre, decidín facer un picnic celestial e invitar algunha que outra antiga amante. Cleopatra, que lle encantaba a miña pata. A Venus de Milo, que lle gustaba o meu estilo. Xoana Louca, que se volveu louca de bicarme na boca. Ah, ai, oledes a pluma de Fermín Borrosa. E vos oledes a leite de burra. Non dáchelo. Pupú! Si tú me dices ven, lo dejo todo. Si tú me dices ven, será todo para ti. Oh, Leandro, chamarásme atrevida, pero é que preciso verte. Ay, sabes de sobra que no podemos. Mira, porei o pano solo para incluirnos, vale? Estou indo. Vou. Laurita, ámote. Leandro, adórote. Quérote. Eu dou dúas moedas. Tres moedas. Seis moedas. Sete moedas. Oito moedas. Vendeiro, panadeiro do gorriño azul. Gracias. Vaya, felicidades. Soy un machiño, eh? Así. caso da noiva, o doutor Balanzone tamén pagará unha indemnización ao cura polas horas extras. Escoite, debe haber algún error, eh? Eu non escribín iso. A ver, aquí pon: A familia Balanzone pagará 15 moedas cada un polo sobrepeso que sufran os bancos da iglesia. Está insinuando que son de peso elevado? Ben, eu non escribín iso, pero xa que o di, entradiño en carnes está, eh? E así fareime muller do meu Leandro, agarrada dos seus brazos e saldremos da iglesia. E a xente gritará: ¡Vivan os noivos! ¡Vivan! ¡Guapa! Grazas, seino, seino. E da boda o banquete. Comeremos e beberemos exquisiteces. E logo collerame nos seus brazos e bailaremos un vals, outro, e outro, e outro, e outro. E logo collerame nos seus brazos e levarame á nosa casa. Miña reiña, o teu castelo. Un ático de 6 cuartos. Pisos de parqué, cociña amueblada, billame de ouro e toallas bordadas a xogo cas cortinas de seda. E logo dirame, miña reiña, o teu castelo. Eu serei a dama da miña casa. Non, a princesa da miña casa. Non, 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 a reiña da casa. E teremos un fillo, dous, non, tres, catro, cinco. Non, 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 deixareinos en tres. Non sabía que as rosas estivésemos en outano e as rosas caísen do ceo. Morrín? Estou no ceo? Bendita a caída que do ceo postrou na miña alma anxos pagáns. Bendito o teu corpo entre os meus brazos. Bendito o teu rostro entre as miñas mans. Malditas as paixóns e as ganas. Maldita a boca que se soña. Maldito o aramiado que separa a miña boca do mel da túa entreperna. Volvereite a ver. Non sei. Pronto. Tal vez. No teu xardín. Como que non hai boda? Válgame lógica. Señor Pantalón. Lamento profundamente o malentendido. Deime conta de que aquela non era a súa letra. Eu tamén. Alégrome de que se abrasaran as cousas. Eu tamén sinto crimes. Non, eu máis. Ben, eu o que quero é a felicidade do meu fillo. E quero que case. Eu tamén. Será un honor.